incluso da estrutura das explotacións agrarias de Galicia, non se soluciona só con modificacións legislativas, non? Como que nos quere facer creer o Partido Popular, sino, sobre todo, aplicando incluso as que hai con recursos, con vontade de que se leven a cabo, e despois con medidas de fomento de mobilidade de terras. Nos creemos que a concentración parcelaria é un elemento do pasado, non creemos na concentración parcelaria como elemento fundamental da mellora da estrutura agraria, non creemos. Creemos que a aposta sería un plan e non unha lei, un plan de mellora da estrutura agraria de Galicia, un plan moi necesario, contase plazos, recursos, etc. E si, alguna medida legislativa, como aquí tamén se apuntou por parte do Bloque Nacionalista Galego, de un cambio de enfoque, non? De como se introducen reformas fiscais que incentiven ou outro tipo de medidas que poidan ser pequenas, que non sexan de estructuras, pero que incentiven a movilidade de terra. Para iso tamén decir que fai falta un pacto que represente máis que a maioría do Partido Popular, senón é imposible. Eu non quero falar moito do pasado, pero os intentos aquí do goberno bipartito de afrontar un problema histórico non contou coa lealtade do Partido Popular, que utilizou de xeito electoralista un tema moi serio. Daquela, non se vai resolver nunca senón hai un pacto moi mayoritario para cambiar un pouco a concepción. Concepción de que decir, bueno, as terras teñen que estar, terras agrarias teñen que estar para producir, e se non se poden manter en estado productivo, os propietarios terán que ter ese coste no caso de que en última instancia dentro teñan alternativas e non poidan facer, ¿no? Eso como liña xeral, pero xa digo, esta lei non vai a traer cambios significativos, é unha lei de modificación da lei de concentracións parcelarias, nun momento ademais do que vemos que os datos demostran o fracaso ou a ausencia de políticas para a mellora da estrutura territorial. A superficie agraria útil deste país segue a descender. Por primeira vez hai un punto de inflexión donde tamén nos últimos anos se demostra que a superficie agraria útil por explotación, a pesar de que descende moito, o número de explotacións tamén descende. O sea, descende de 8,5 hectáreas a 8,26 nos últimos datos, a pesar de que se perden 9.000 explotacións. Iso é unha demostración da decadencia total, da deixadez, do desleixo e da falta de recursos, porque incluso non compartindo moitas das cuestións da lei do Banco de Terras, da movilidade de terras, todos sabemos que se con esa mesma lei se poñen os recursos suficientes, se descentraliza a súa xestión e se hai vontade de que funcione o Banco de Terras, funcionaría mellor. A pesar de que a lei pois non colma as nosas aspiracións, pero con esa mesma lei, se hai persoal, se hai recursos e hai vontade e se colabora cos concellos, etc., etc., funcionaría. Falta moitas veces información, falta unha labor de campo, unha labor con xente que teña confianza cos propietarios, que este sobre o terreo non de Santiago, etc., etc. O sea, unha vez máis, dende o DOGA non se soluciona todo, non? Despois, esta lei está enfocada á mellora da estrutura das explotacións agrarias existentes. E nós creemos que este país ten un problema máis de fondo, que é a protección, a movilización de solos, incluso en zonas onde non haxa explotacións agrarias, hoxendía, pero que hai que protexelas para o futuro. Zonas onde, por unhas circunstancias ou por outras, hoxendía non haxa actividade agraria, con esta lei queda desprotexida. Nos queremos que hai que ir hacia unha ordenación do territorio onde os solos con aptitude agronómica estén en Oleiros, Nigrán, Sanxenxo ou Negreira, teñan protección. Non nos importa que, por culpa de que algún alcalde pense facer a Marbella do Atlántico, pois quedemos hipotecados para o futuro nesas zonas, porque nos creemos nunha estrutura económica máis equilibrada. Esta lei non afronta eso e nos creemos que hai que afrontalo, non? Despois, unha cuestión, a nos
Agradecemos que se nos aceptou varias e bastantes, digo, enmendas, moi agradecido. Ademais, eu creo que son detalles que, bueno, pois, intentaban mellorar e nos eso agradecémolo. Pero dúas cuestións fundamentais que non se nos aceptan é, nos insistimos en que todas as medidas deben de ir acompañadas cada proxecto con dotación de recursos orzamentarios suficientes. Ainda hai moitísimos casos de concentracións parcelarias que levan paralizadas dende hai moitísimos anos, en rematar dende hai moitísimos anos non se pode iniciar un proceso sin ter comprometido o gasto suficiente. E por outra banda, se introduce unha cuestión que nos parece preocupante, porque nós cremos que vai ter pouco éxito tal como está plantexado a lei, pero que pode ser incluso utilizada tal como é para facer urbanismo sin instrumentos urbanísticos, que é cos solos de núcleo rural. Nós cremos que os solos de núcleo rural teñen que ser ordenados en base a instrumentos urbanísticos e non en base a concentración parcelaria. Non, non pode ser. Os solos de núcleo rural teñen que estar delimitados de tal xeito que teñen as características de solo de núcleo rural e toda a ordenación sexa en base a instrumentos urbanísticos. Evidentemente, a xente e os veciños destes núcleos non teñen culpa de que o urbanismo tamén este como este, que se eternicen, que non sexa práctico, que non sexa útil, pero o que non podemos facer é utilizar, como se utilizou moitas veces, a concentración parcelaria para facer ordenación urbanística. Por tanto, nós tamén introducimos que non se nos acepta o de deixar fora os solos de núcleo rural. Evidentemente, habrá que armonizar eses límites entre núcleo rural e solo rústico, os accesos, o que sea, pero que non se pode utilizar este instrumento de mellora estrutura agraria para facer urbanismo que pode ser utilizado como se utilizou a concentración parcelaria, non? Despois, bueno, tamén dentro das enmendas introducidas e aceptadas, nos creemos que coa porcentaxe que se pon aquí necesaria para solicitar a reestructuración dos polígonos vai ser moi difícil, pero, bueno, polo menos introducimos tamén aqueles terreos propiedade de aluguer de proxectos que poidan estar no proceso de incorporación, que se nos acepta, nos parece un detalle que mellora eso, e tamén pois, na concentración parcelaria a introducción de organizacións que deben de estar nestas cuestións. Ten unha cuestión só agronómica, sino tamén que ten que ter en conta as actuacións, o impacto paisaxístico e ambiental que teñan, porque nos creemos que a veces matanose moscas que a cañonazos, que as concentracións parcelarias, e é importante reducir ao máximo a necesidade de inversións. Nos creemos que este problema é máis de mobilidade de terras que de concentración, non? Polo tanto, nos creemos que non é o instrumento que se necesita esta lei, que non é ambiciosa para resolver, de verdad, desde un enfoque integral este problema para os próximos 30 ou 40 anos, que é o que se debía de facer, e, polo tanto, non creemos que sexa un instrumento que vai a mellorar a situación. Tiempo ahora para la defensa de las enmiendas del Partido Socialista.